Neste 1 de maio é importante recordar como durante a emerxencia sanitaria a limpeza mostrouse como un dos piares fundamentais para a superación da crise. Por iso, dende a CNT, consideramos que se debe seguir reclamando a regularización das traballadoras do fogar. Actualmente, estas persoas, que exercen unha das profesións máis precarizadas, están vendo como os seus postos de traballo perigan sen ter dereito a ningunha prestación a pesar de levar anos traballando. Moitas desas traballadoras foron despedidas por medo ao contaxio e non poden reclamar a prestación por desemprego. O actual goberno prometeu que ratificaría o convenio 189, que xa conta cun amplo consenso social e que tanto sindicatos como asociacións e movimentos sociais levamos anos reclamando como unha das medidas feministas máis urxentes que se deben implementar. Pero, como era de supoñer, na axenda de política feminista do goberno, a ratificación deste convenio ocupaba unha das últimas posicións, polo que aínda non a fixo efectiva. Por culpa disto, moitas traballadoras teñen que enfrontarse agora a unha situación extrema. Hoxe máis que nunca debemos exixirlles que ratifiquen o 189 da OIT para que ningunha traballadora se quede atrás na crise do COVID.